Hola, muy buenas tardes a todas y a todos. Me gustaría daros la bienvenida otra semana más a Desde las Gradas. Hoy vamos a hablar con Mercé sobre su trayectoria profesional en el mundo del deporte y la inclusión. Mercé ha hecho un montón de cosas, como por ejemplo ha sido fundadora de Mudega, es licenciada en Ciencias del Deporte, ha sido presidenta de la Federación de Taekwondo de Galicia, un montón de cosas más que nos irá contando a lo largo de la entrevista. Así que, bueno, en primer lugar, muy buenas tardes, Mercé, ¿cómo estás? Hola, buenas tardes. Pues aquí, como estamos todos un poco, ¿no? Un poco en casa, ¿no? Sí, un poco encerrados. Un poco en casa, un poco yendo a trabajar como buenamente se puede, ¿no? Muy bien. Bueno, pues para todas aquellas personas que no te conozcan, cuéntanos, ¿quién es Mercé Barrientos? Bueno, Mercé Barrientos, eu son, sempre o digo, son da Costa da Morte e iso marca impronta. Logo, nacer na Costa da Morte nos anos 70, 1971, e dedicarse ao deporte é unha cousa peculiar, porque era como un deserto deportivo, especialmente para as mulleres, non? A pesar diso, pois foi algo que me chamou moito e dous a casualidade de que a 20 km da miña casa abriron un gimnasio de taekwondo e entón foi o que fixen, o que había. E iso encamiñoume cara ao deporte, acabei estudiando Ciencias do Deporte, sendo docente, acabei a carreira, presenteime a unhas oposicións que aprobei misteriosamente, non sei ni como, e levo 25 anos de docente de educación física e durante ese transcurso de tempo seguín dedicada ao deporte, primeiro como competidora, como árbitro, como adestradora, sempre en colaboración con outro adestrador, logo como directiva, como presidenta da federación, e logo ali polo ano 2008 unha serie de mulleres xa entradas na idade ben adulta démonos conta de que as rapazas que viñan atrás estaban atopando senón os mesmos obstáculos, é dicir, senón os desertos deportivos, si moitas situacións de desigualdade moi similares ás que viviramos nós. E entón decidimos crear Mudega, que é unha asociación de mulleres deportistas galegas para tratar de visibilizar as desigualdades e de reclamar igualdade en todos os ámbitos, no do deporte e noutros, non? E eso son alguén moi disperso. Bueno, disperso, pero a la vez conciso en las labores, ¿no? Es decir, todas estaban como muy enfocadas a los derechos de los deportistas, sobre todo en este caso de deportistas femeninos, ¿no? Sí, sí. Muy bien. Entonces, abrieron un gimnasio cerca de tu casa cuando eras pequeña y justo ahí estaban instruyendo taekwondo, ¿no? Sí. O sea que aprendiste taekwondo así un poco de rebote y te quedaste porque te gustó y además creo que se te daba bien. Sí, quedeime porque me pasou o que lle pasa a maioría dos rapaces. Cando os rapaces fan algo e descubren que se lles dá ben, normalmente síntense gratificados e se quedan. Correcto. Entón, cando alguén me di, no, es que mi hijo hizo baloncesto, balonmano, no sé qué, no sé cuánto, e agora quiere hacer natación sincronizada. Pois pareceme moi ben. Por qué? Porque está buscando aquelo que realmente o fai sentir satisfeito, ¿no? Entonces, cando un deportista topa algo que se lle dá moi ben, normalmente quédase. Sí. Non especula e non calcula. Si un bota cálculos, o deporte casi nunca sae a conta. E o deporte feminino menos, ¿no? Si empezamos a calcular a rendabilidade, pois non funciona así. Ten que ser algo que nos gratifique internamente, ¿no? Claro, y luego, claro, tú notaste que era algo que te llenaba, practicar taekwondo. Y luego empezaste a competir, supongo. Sí, competí moitos anos, durante moitísimos anos. Eu decía que era xa, bueno, recordo a última pesaxa que fun, o último campeonato galego no que participei, que foi no ano 2002, decembro de 2002, despois do Prestige, recordo, en Santiago, e eu iba para a pesaxe e recordo a unha competidora, Nazaret Tilbe, moi boa amiga, do meu peso, moi noviña, claro, eu podía ser a súa nai, e que iba para o pesaxe e me decía, pero retírate ya, pero vete, que nos tienes cansados, vieja. E eu decíalle, a ver, Naza, mentras vos siga gañando, non son eu demasiado bella, sodes vos moi novas. Bueno, era unha broma, a veces son un pouco fanfarrona tamén.
Bueno, a ver, oye, hay que... Las piedras con más piedras, ¿no? Pues muy bien, genial. Y luego, entonces, en un momento de entre competición y competición decidiste que querías estudiar INEF. Sí, realmente eu quería estudiar arquitectura cando empecé BUP, o que daquela se chamaba BUP, pero o deporte colouse polo medio e convertíose nunha pasión absoluta para min, a práctica do taekwondo e o deporte en xeral. Era moi boa deportista, casi todos os deportes se me daban ben, casi con todos disfrutaba, e entón eu non sabía que existía unha carreira na que ti podías estudiar deportes. E descubrino con un profesor de educación física, con Miguel, no Instituto Eusebio da Guarda, e pregunteille, e ti para dar clases aquí de isto, que villeches? E dixome, estudiar INEF. E eu, e iso que es? E entón xusto cadrou que cando eu estaba acabando ECOU, abriron o INEF de Coruña. Ah, E entón xa directamente de cabeza me tirei e nunca me arrepentín. Sempre lle aconsello a todo mundo que me pregunta, sempre lle aconsello que fagan, si teñen dúbidas, que fagan INEF, é a carreira máis divertida do mundo. Por lo menos o foi para min, non, naquela época. bueno, yo no he hecho INEF, yo he hecho Ciencias del Deporte y bueno, Bueno, é o mesmo, Más ou menos, non es sei. más o menos es lo mismo. Sí, es como es la versión 2.0. No sé si mejorada o no, no me quiero meter ahí. Non o teño claro, tampouco eu. Non o Sí. teño claro. Quizás as condicións dos alumnos agora son máis duras, non? Bueno, Quizá o deporte perdiu un pouco de protagonismo en aras das ciencias aplicadas ao deporte, non o sei. Non me atrevo moito a falar do tema académico en relación coa carreira, a pesar de que naquel momento fora unha dos alumnos que estiveron no deseño do novo plan de estudios e esas cousas, non? Non sei, eu vexo agora os alumnos queixarse un pouco quizá da falta de deporte, non? Había un artigo dun profesor, Vales, de fútbol, que decía naquela época, e el balón onde está, non? Porque moitas veces teorizábamos, buscábamos estadísticas, estudios, e el decía, e el balón onde está, non? Porque a esencia do deporte está no xogo, non? Está na competición. Sí, yo tampoco me atrevería tampoco a meterme a nivel ahí curricular a decir nada que bueno. Pero bueno, sí que es cierto que yo creo que a lo mejor sí que habría... Bueno, en general en la educación se puede reformar un poco todo y actualizarse un poco a los tiempos que vivimos, pero bueno, yo creo que es en la educación en general. Concretamente con ciencias de la educación y el deporte, bueno, pudiera ser. Eu Pero creo no, que o alumnado de agora ten máis competencias das que tiñamos nós en moitos aspectos, especialmente en aspectos relacionados cos idiomas, en aspectos relacionados coa tecnoloxía. Sin embargo, nós tiñamos unha cousa moi boa, que era un acceso completo e total ao profesorado. É dicir, éramos moi poucos, pasábamos todo o día en INEF, pero só tiñas clase polas mañás. E iso significaba que todas as tardes INEF convertíase nun bullicio de actividades deportivas, de danzas, de obradoiros e de relación e de actividades nas que o profesorado tamén participaba paralelamente cos alumnos, non desde planos distintos, sino no mesmo plano, non? Practicábase moitísimo deporte, aprendemos moitos deportes que non tiñan nada que ver co que facíamos nós e era moi enriquecedor. E logo había moita comunicación moi fluida, era moi horizontal a relación co profesorado e incluso coa dirección do INEF, non? sí. Creo que agora quizá eso está un pouco máis, seguramente pola cuestión académica universitaria, pois máis xerarquizado, máis estruturado, de outro xeito, non? Sí, yo creo Pero que non me cabe dúbida de que os alumnos de agora teñen moitas competencias, moitas. Sí, a ver, yo creo que en general la gente cada vez tiene unas, bueno, no sé si más o mejores, pero sí que diferentes, ¿no? Porque, claro, yo, no sé, cuando hablas con gente joven, más joven que yo, pues con gente de 16, 17 años, sí que de repente tienen unas competencias que tú dices, guau, yo con tu edad, como quien dice, casi no sabía ni hablar, ¿no? Y ellos ya tienen un montón de competencias digitales, informáticas y hasta académicas, porque de repente cambia un poco algo y ya está. Así que sí. ¿En qué momento decides que la Federación Gallega de Taekwondo necesita un cambio de aire? Bueno, eso non é algo que decidira eu. A Federación, como todos os organismos, a veces un entra nun organismo para realizar un traballo e pasa un tempo e esa enerxía que dedicaches ao principio vai se esgotando, porque se esgota, especialmente cando o deporte é un deporte amateur, cando os cargos son pouco remunerados, ou cando convirtes o cargo no teu medio de vida, e entón se convirte nun traballo, xa non é un cargo, sino que é un traballo, e cada vez se fai máis tedioso e máis pesado e vas perdendo enerxía, non? Entón nós víamos un colectivo, víamos que, bueno, que as actividades da Federación se iban reducindo, que os campeonatos galegos se facían o mínimo posible e que concentracións cada vez menos, e que a cousa iba a menos, a menos, a menos.
entonces decidimos presentar unha alternativa nas eleccións e tiñamos un candidato xa elexido, e no último momento, cando faltaba nada para presentar as candidaturas, o candidato dixo que non, que se botaba atrás, que non seguía adiante. E entón nos quedamos todo un colectivo descabezado, porque xa non tiñamos candidato, tiñamos moitas ganas de cambiar cousas, pero non había candidato. E entón, bueno, recordo un día na cociña, que falando co meu compañeiro, con Jesús Benito desta situación, el díxome, e por que non te presentas tú, Merce? Eres la mejor. Bueno, obviamente era a miña parella, e o seu xuizo non era imparcial, ¿no? Pero, e eu pensei, bueno, pois antes de que nos sigamos queixando, porque levábamos anos queixando, pero sin facer nada, antes de que nos sigamos queixando e sigamos votando a mesma persoa para logo volver a queixarnos, voume a presentar. Entonces falei cos compañeiros e dixenlles, bueno, non, ni siquiera vos vou a preguntar se vos parece ben ou mal, voume a presentar. E entón, cando non me votedes, e votedes outro candidato, xa non vos queixedes máis. É dicir, xa non vale, es que non había outro. Agora hai outro ou outra, e entón podedes elexir. Si elexides, pois despois non vos queixedes. E recordo que naquela reunión que tiven con amigos, algúns eran moi amigos, e outros logo foron colaboradores extremadamente eficaces e fieles, e un deles, moi amigo, preguntoume, ¿y tú crees que siendo mujer las instituciones te van a tomar en serio? Porque eles tiñan moito medo de que a persoa que chegara non tivera contactos na xunta, non se soubera mover, non lle fixeran caso, non puidera sacar adiante proxectos. Pero esa pregunta de ¿y tú crees que siendo mujer las instituciones te van a tomar en serio? Foi moi reveladora, porque non me fixo unha persoa que non me apreciaba, sino alguén que me apreciaba e que incluso me consideraba unha persoa de valía, pero do que desconfiaba non era de min, sino da sociedade inteira, ¿no? Foi unha pregunta moi reveladora, nunca o olvidei. Normal. Pero bueno, ¿tú crees que esa pregunta cambió un poco tu modus operandi para después? Non creo que cambiara o modus operandi, porque eu era desas deportistas que nos años 70 e 80 surgieron e que moitas delas, con certa confusión agora, pregonan que elas nunca tiveron ningún obstáculo para facer deporte. Sin embargo, non son conscientes de que tiveron moitísimos obstáculos, moitísimos. Primeiro, a falta de referentes. Non había referentes deportivos femeninos. A falta de valoración. As condicións absolutamente desiguales en instalacións deportivas, campos, premios, recoñecemento, presencia mediática, e, sin embargo, elas tiñan un carácter extraordinario e, sobrepoñéndose a todas esas circunstancias negativas, moitas delas conseguiron grandes triunfos. Pero eu o que reivindico para o deporte femenino é que non o teñan que facer solo aquelas rapazas que teñan un carácter extraordinario, unha persistencia a proba de bomba e que teñan moi claro o que van a facer, sino que o poidan facer calquera, incluso as tímidas, incluso as que non teñen moi claro se o van a facer ben ou non. É dicir, que non teña que ser unha cuestión de valentía, sino que sexa algo que é un dereito exactamente igual como é o dereito de calquera deportista masculino, ¿no? De calquera home que decide facer deporte e atopa moitos menos atrancos ou cuestionamentos no camiño, ¿no? Claro. Entonces, non é que cambiar a miña forma de ser, porque a miña forma de ser era expelida, eu botábame adiante e intentaba afrontar cousas e facer o mismo que facían os demais, sino que me fixo reflexionar sobre, foi revelador, foi como cando alguén che di algo do que ti non eras consciente, pero te fai consciente nese momento, ¿no? Da situación. Claro, es decir, deportes sin prueba de acceso para todo el mundo. Que no, porque Claro. Sí que es cierto que yo creo que, sobre todo antes que, no sé, que tu hijo te dijera, me voy a apuntar a un deporte, era como, vale, y que te lo dijera tu hija, sí que a lo mejor llamaba un poco más la atención, ¿no? Y bueno, yo creo que ahora, no sé, claro, yo no sé cómo ve el resto de la gente este tipo de situaciones. Para mí ahora que venga mi prima pequeña y me diga, Pablo, me he apuntado a waterpolo, y le digo, ostras, ¿y te gusta? Sí, me encanta el waterpolo. Y yo, pues adelante, ¿no? No sé, genial. Sí, claro, esa é a cuestión que a veces me plantexan algunhas persoas cando dou algunha conferencia e os alumnos moitas veces e me din, pero profe, ahora puede hacer deporte todo el mundo, ahora cualquiera que quiera se puede apuntar a cualquier deporte. E eu sempre lles digo, mirade, hai competición masculina de rítmica. Miran, buscan información. Sí, hai. Ah, moi ben. E hai competición masculina de natación sincronizada. Aí buscan. Pois sí, tamén hai tal. Vale, conocedes algún rapaz que practique rítmica? Ah, non conocemos. E digo, entón non é só que alguén poida
facer algo, sino que é que referentes ten para crear unha imaxe mental do seu xénero facendo algo. Entonces, non hai rapaces facendo rítmica non porque non se poida facer rítmica sendo un home, sino porque non hai referentes, non está difundido e eles non crearon a imaxe no seu cerebro dun home facendo rítmica, polo tanto, nin siquiera se lles ocurre esa posibilidade, aínda aqueles que teñen un gran sentido do ritmo e que o mellor son moi flexibles, pero non se lles pasa pola cabeza porque non hai ningún referente de homes facendo rítmica. Haberá que facer un traballo. Bueno, pois ese traballo en moitos deportes hai que facelo cas mulleres, porque a moitas rapazas non se lles ocurre facer de determinados deportes porque non teñen referentes e ni siquiera se lles pasa pola cabeza, non imaxinan a súa persoa, o seu xénero practicando ese deporte. Por outra banda, tamén hai unha diferencia moi notable en Galicia entre os territorios urbanos e os territorios rurais. Eu non digo en vano que eu son da Costa da Morte, e que ser da Costa da Morte, muller e dedicarse ao deporte, na época en que o fixen eu, era unha cousa moi peculiar, porque non había referentes, non había instalacións, non había equipos. Eu fago taekwondo. Por que fago taekwondo? Porque a 20 kilómetros da miña casa, a 20 kilómetros, alguén decidiu abrir un ximnasio e os meus pais, coñecendo o meu carácter e as miñas máis ou menos cualidades, pois dixeron, igual se lle dá ben, vamos a levala, ou igual desborda enerxía facendo esta actividade e deja de explotarnos por toda a casa, de saltar, de correr e de... Entón, con gran traballo e facendo 40 kilómetros cada día que eu iba a entrenar, eu puiden practicar ese deporte na Costa da Morte, pero chámame moito a atención que hoxe en día sigue habendo moitísimas zonas nas que as rapazas non poden practicar deportes, fútbol. En toda a Costa da Morte creo que hai un equipo de fútbol que fixo ver, pero que teñen que ir a practicar rapazas de Muxía, de Camariñas, de Vimianzo, da Coruña e xuntarse para poder facer un equipo de fútbol. É curioso. As deportistas do Burela, que é un equipo laureado, dos máis laureados deste país, algunhas delas teñen que ir a adestrar desde a Coruña hasta Burela, desde a Coruña hasta Burela. Como é posible que non se poidan constituir equipos femininos? Que está pasando? Nas cidades, sí, eu teño moitas alumnas e alumnos que practican infinidade de deportes moi variados, pero nas zonas rurais ese é un campo e unha asignatura pendente, moi pendente. Claro, así como lo planteas, realmente sí que tiene sentido que suceda así y claro, es una perspectiva muy interesante, ¿no? A ver cómo se puede hacer para visibilizar un poco en estas zonas. Pero bueno, yo creo que ahora ya con internet y de a poco sí que yo creo que el problema va a ir a mejor, yo creo, aunque sea algo despacio. Claro, nos en Múdega, por exemplo, facemos casi todos os anos unha exposición que é deporte feminino. Entón pedimos a fotógrafos e a deportistas que nos cedan as súas fotografías e facemos unha exposición fotográfica moi humilde, con fotografías de 20 por 30 e colgamos como unhas 30, 40, 50 fotografías de deportistas, árbitros, directivas de distintos deportes, normalmente en acción, ¿no? Involucradas no seu deporte. E intentamos leválas, bueno, ás galas do deporte, os concellos onde se celebran e a moitos centros educativos. Por qué? Porque é unha forma de crear referentes, é dicir, de que os rapaces e rapazas vexan, primeiro, que existe ese deporte, segundo, que hai mulleres que o practican, terceiro, que hai mulleres que obteñen grandes resultados en Galicia practicando ese deporte. É dicir, demostrarlles a lei da gravedade, ¿no? Demostrarlles o que existe, porque a veces non o ven e o que non se ve non existe. Efectivamente, muy bien. Visibilizar, o que decías. Sí, que la gente vea lo que decías tú también, que se crea una imagen mental de alguien practicándolo y haciéndolo bien y eso ya vale como referencia para tu... Uy, no me sale la palabra. Para tu determinación, ¿no? Sí, para que por lo menos crees esa imaxe mental, ¿no? Que apareza esa imaxe mental. Sí, que a nivel técnico también es interesante tener una referencia, ¿no? Pero bueno, eso ya es otra cosa. Vale, entonces, ¿en qué año tú te planteas crear o co-crear Múdega? Eu creo que foi durante o bipartito, recordo perfectamente porque eu estaba dando clase e chamáronme, eu daquela presidía a Federación Galega de Taekwondo e entón con moita frecuencia recibía chamadas de institucións para citarme, para presentar algún proxecto, para discutir algún fleco de algunha cousa e chamaronme e dixeronme se podía estar en Santiago na Secretaría Xeral para o Deporte ese día, pois imagínate, ás 4 da tarde. Entón eu, como sempre, saía, debo de ser a muller que máis rápido se cambia do mundo, pero ese día non considerei que tivera que cambiarme, saín de dar clase e ali que me fun para Santiago porque non había ningún acto previsto, e cando cheguei a Santiago
Santiago recordo que estaba, bueno, pois a conselleira de Cultura, a directora xeral para o deporte, bueno, había un montón de persoas e eu iba con unas pintas increíbles de dar clase, pero ali estaban tamén Pili Neira, que logo foi seleccionadora galega de fútbol, estaba Lis Franco, que era xornalista, estaba unha rapaza de Lugo que era deportista paralímpica, bueno, estaba Mila Alonso, estaba un grupo de mulleres que foran deportistas, todas éramos máis ou menos da mesma idade, Teresa Martínez Cancelo, unhas de hóquei, outras de fútbol, outras de balonmán, outras de baloncesto, estaba Rosa tamén de baloncesto, e xuntámonos ali para falar sobre o deporte feminino e sobre como se podía fomentar e visibilizar o deporte feminino. E despois de ter aquela charla, todas coincidimos en que necesitábamos crear unha asociación de deportistas femininas. Necesitábamos organizarnos e necesitábamos poder interpelar a sociedade desde un organismo que fora unha asociación de mulleres deportistas e que tiñamos que dar esa batalla por moitas que viñan detrás para que non atoparan os mesmos obstáculos que nos atopáramos nós, non? E entón, nun pispás, buscamos un modelo de acta de asociación, fixemos unha constitución da Asociación Mulleres Deportistas Galegas, rexistrámola en San Caetano e empezamos a funcionar, non? E recordo que, bueno, que fixemos cousas que tiveron certo peso. Recordo, por exemplo, a loita das mulleres futbolistas e como presentamos ante a Comisión Europea unha pregunta sobre como era posible que os homes futbolistas de primeira división foran deportistas profesionais e recibiran un salario por desenvolver esa labor profesional e como as mulleres deportistas profesionais que xogaban en primeira división, por exemplo, estou pensando naquela época todo o mundo se acordaba de Ronaldinha, aquela extraordinaria xogadora do Atlético de Madrid, verdade, esposa de un xogador, e como ela, a pesar de ser unha deportista moi cotizada e de recibir un salario bastante abundante, non o podía recibir como futbolista profesional, porque a Federación Española, a Real Federación Española de Fútbol, tiña estrictamente nos seus estatutos unha cláusula que decía que as mulleres non podían solicitar a licencia de futbolistas profesionais, non? Entón era unha discriminación de xénero tan obvia e tan anticonstitucional que a min chamábame moito a atención como ningún grupo político en ningún momento se dera conta deso nin plantexara unha cuestión sobre eso no Parlamento de Galicia, no Congreso dos Diputados, no Senado, en calquera entidade onde se pudiera cuestionar se unha normativa era ou ninguén presentara unha moción de non constitucionalidade desa norma, non? E ao final apelamos a Europa e presentamos a consulta na Unión Europea e iso desencadeou, xunto cunha abogada cacereña, María José, que tamén se moveu moito, desencadeou todo un proceso que acabou co recoñecemento das mulleres como deportistas profesionais, o cal lles acarrea un salario como practicantes de fútbol e significa, porque parece unha cousa, parece un capricho, ¿no? Cando se conta así, moitas veces quen descoñece o tema e, bueno, pues, que máis dá, ¿no? Porque si lles pagaban igual, pero cando a ti te fan un contrato como telefonista, recepcionista, monitora, e ti tes unha rotura de ligamentos da rodilla, non é un accidente profesional, pero cando eres futbolista profesional e te rompes os ligamentos da rodilla, eso é un accidente profesional. As túas baixas están cubertas como accidente profesional, ti sigues cotizando, si tes unha incapacidade está derivada dun accidente profesional, etcétera, etcétera. Eso por un lado. E por outro lado a dignidade, porque era realmente indigno observar como deportistas profesionais de altísimo nivel que xogaban no Barça ou no Atlético de Madrid ou no Atlético de Bilbao recibían salarios para eso, pero os seus salarios estaban disfrazados de outra cousa porque non as podían contratar por facer o que facían. Entonces, esa foi unha acción de Mudega que tivo bastante repercusión e que, bueno, da que nos sentimos bastante orgullosos, ¿no? Normal. Curioso, no sabía que eso sucedía. En que año fue esto, te acuerdas? Pois mira, a Constitución de Mudega foi alrededor do 2008, é dicir que non estamos falando da prehistoria do deporte, estamos falando de hai menos dunha década. Eu creo recordar que cando fomos alá debía de ser alrededor do 2013, 2014. É dicir, hace nada. Hoxe temos unha Liga Iberdrola de equipos de futbolistas profesionales femeninas e hoxe o sindicato, a Asociación de Futbolistas Españoles, ten afiliados homes e mulleres, porque unha das cousas que eu preguntaba en algúns artigos que escribín é onde está a Asociación de Futbolistas Españoles? Onde están os compañeiros destas xogadoras reivindicando o dereito delas a percibir un salario acorde co que fan, non? E, bueno, hoxe as cousas mudaron bastante. Houbo moitas palanquiñas que mover, pero nos alegrámonos moito de ser unha desas pequenas palancas, non? No, ostras, moi
Muy bien, qué guay, no lo sabía. Vale, pues genial. Eu creo recordar que en algún momento me cuestionabas sobre onde estaba a chave da inclusión do deporte feminino e onde estaba, que palancas se podían mover para eso, e empezáramos a falar do deporte escolar e do deporte na escola, ¿no? Sí, sí, es que, bueno, no lo dije antes, pero esta es la segunda entrevista que hacemos con Mercé, porque hubo un problema con el archivo. Bueno, no voy a hacer publicidad gratuita, pero vamos a decir que hubo un problema con un problema técnico digital y Mercé pues no solo ha accedido a hacer una entrevista, sino ha accedido a hacer otra, así que bueno, pues darle las gracias doblemente. Nada, foi un placer, así que será un placer repetido. Pues sí, claro, hablamos un montón de la educación, eso seguro. Sí, sí. Bueno, eu tiña un artigo que titulei parafraseando aquel norteamericano que decía es la economía idiota, ¿no? E eu decía es la educación idiotas. É dicir, cando falamos de deporte femenino e falamos das desigualdades do deporte femenino, moitas veces a xente escúdase ou eu teño escoitado decir que o deporte femenino non ten problemas, porque fíjate que en Londres había un chiste nos Xogos Olímpicos, eu fun a moitas edicións dos Xogos Olímpicos, estiven presente en casi todas, menos en Sydney, por un problema persoal, e en Londres era moi gracioso porque o chiste era soy español, a que quieres que te gane mi novia? Porque o torrente de medallas da categoría feminina na delegación española era tal que se fixo aquel chiste, ¿no? Soy español, a que quieres que te gane mi novia? Ostras. Calientando un pouco o deporte femenino, ¿no? E entón, claro, agarrándose a esas árbores que non deixan ver o bosque, houbo quen nos argumentaba, pero o deporte femenino non ten ningún problema, porque fíxate que resultados están tendo, ¿no? E eu decía, bueno, son as árbores que non deixan ver o bosque, porque estas deportistas, a pesar de todos os atrancos, a pesar da falta de recoñecemento, a pesar de que hai nada, as remeiras galegas non podían recibir un premio económico por gañar unha competición, ni se lles daba bandeira, e os homes sí, a pesar de que a Federación de Ciclismo facía unha selección para participar nos campeonatos de España e excluía a categoría femenina porque decía que non tenía plazas, excluía a categoría femenina na que naquel momento estaba Eva Castro, que era medallista mundial, pero non tenía plazas porque levaban os homes e ya non les quedaban plazas para as mujeres, aunque la mujer fuera unha medallista mundial. Entón, os grandes logros do deporte feminino moitas veces non deixaban ver a precariedade en que traballaban moitas deportistas e a falta de recoñecemento e a desigualdade no recoñecemento e nos premios, ¿no? Claro. Entón, nos, en Mudega, por un lado, fixemos un análise da situación para poder presentalo con datos certos, non con opinións, e analizamos 5 xornais de Galicia e 2 xornais deportivos, un de cada tendencia, a Marca e Mundo Deportivo, durante un mes enteiro. Analizamos as páxinas de deportes e a presencia do deporte femenino e comparamos os módulos que se dedicaban ao deporte femenino, as noticias, como aparecían, se eran noticias sobre resultados deportivos ou eran noticias sobre anécdotas como que alguén se había lesionado, si aparecían fotos ou non aparecían, e entón, bueno, sacamos moitas conclusións de eso, pero a conclusión máis determinante foi poder dicir que na prensa escrita no noso país o deporte feminino era un 2,3% do deporte total. É dicir, otorgábannos o 50% das deportistas o 2,3% de presencia. Eso foi no ano 2009. No ano 2009, sí, creo que no 2009. 2 anos máis tarde, coa mesma metodoloxía, volvemos a facer o mesmo estudio cos mesmos xornais e o resultado foi abraiante, porque 2 anos máis tarde a presencia do deporte femenino non era dun 2,3, sino que era dun 2%. É dicir, que esa variación de 0,3 fora unha anécdota, seguramente se celebrou algún campeonato e algunha muller ganou algo e entonces aparecemos un pouco máis, pero tiñannos reservado un 2% do espacio na prensa escrita. Bueno, se un ve os telediarios, pois xa se dá conta de que na prensa audiovisual prácticamente é o mesmo e entonces pareceunos sumamente injusto, ¿no? E recordo que fixemos unha mesa redonda, presentamos estes resultados nas 2 facultades de deportes do país e tamén na facultade de xornalismo. E fixemos unha mesa redonda na que estaba un xornalista, non me acordo de que medio, case mellor, que basicamente se dedicou durante toda a mesa redonda a recomendarnos que nos olvidáramos dos grandes medios de comunicación e que nos centráramos en internet, porque iba a ser moi complicado que tivéramos presencia nos medios de comunicación masivos e entón o que estaba facendo era intentar explicarnos que nos tiñamos que recluir nun espacio exactamente igual que ese 2%. É dicir, se os medios de comunicación masiva atenden o deporte masculino, pois vos idevos a internet, que será un 2% de la audiencia e de los espectadores, e centrádevos en eso porque es lo que os toca.
época. Pareceunos tamén moi revelador esa postura, ¿no?, por parte dun xornalista deportivo. Teño que decir que hai outros xornalistas que traballan moito a prol do deporte femenino e se preocupan moito, ¿no?, de documentalo, rexistralo, intentar introducilo nos seus programas. Pero bueno, con estas cuestións tratábamos de argumentar con datos a un enemigo invisible. Claro. Eu, na última mesa redonda que estiven, que creo que foi nunha especie de acto feminista que se celebrou nun concello de Ourense, o sur de Ourense, moi pegado a Ourense. Hoxe estou fatal porque non me acordo para nada dos nomes, pero invitáronme a participar nunha mesa redonda e eu cheguei un pouco antes e asistín a unha mesa redonda que se facía nun palco, era no exterior, e era unha mesa redonda sobre a dependencia. E entón había pois, unha representante do Partido Socialista, unha representante do Partido Popular, alguén do Bloque, alguén de Asuntos Sociais, e a verdade é que había un debate intensísimo e posturas moi encontradas, argumentacións absolutamente diferentes, datos que rebatían outros datos, e eu cando me tocou falar, recordo que estaba Marta Bobo conmigo, estaba unha rapaza que era árbitro de fútbol moi noviña, e dixenlles, bueno, eu o primeiro que boto en falta sempre nos debates sobre deporte femenino é a confrontación. É dicir, estou segura de que todas as que estamos aquí imos decir cousas moi parecidas. Claro. Casi todas imos estar de acordo. Por qué? Porque a desigualdade no deporte femenino non se discute. É dicir, non hai ninguén que chegue a unha mesa redonda e diga, pois eu estou de acordo en que o deporte femenino ten que ter peores instalacións, ten que recibir menos cartos, ten que ter menor presencia na prensa. Ninguén cho di. É unha política de feitos consumados. Faise e xa está. Non se discute. Entón, claro, nin siquiera non tes opoñente. Non podes discutir con datos, porque te aplican a política de feitos consumados. De facto, faise isto. Agora, incluso, eu pasolles enquisas aos meus alumnos e eles teñen a percepción, por exemplo, de que hai moitísimas mulleres facendo deporte. Moitísimas máis que nunca, non? Todo o mundo ten esa percepción. Non, agora hai moitas máis mulleres facendo deporte. E eu dígolles, dende hai 30 anos, o diferencial de práctica deportiva feminina respecto da masculina sigue sendo o mesmo. É dicir, hai moitas máis mulleres facendo deporte e hai moitísimos máis homes facendo deporte. A sociedade enteira practica moito máis deporte, pero o diferencial entre homes e mulleres non se moveu. Eso significa que non estamos acadando un maior nivel de igualdade. Algo estamos facendo mal. E que estamos facendo mal? O que estamos facendo mal é, basicamente, a educación. Eso que estamos facendo mal. Completamente de acuerdo. É dicir, cando a sociedade non detecta un problema, o problema é moi grave, porque nin siquiera o detectan. É dicir, eles están convencidos de que non existe o problema. Si ti estás convencido de que non existe un problema, non vas a aplicar ninguna solución, obviamente. Entón, o primeiro é tratar de explicarlle á sociedade con datos e datos certos que o problema existe. E entón eu enchome de, cada vez que fago unha presentación, pois intento encher o meu PowerPoint con carteles, como un que atopamos de un concesionario de Lugo que organizaba un partido de tenis no que o gañador masculino gañaba 3.000 euros e a gañadora feminina gañaba 150 euros. E claro, cando eu explico isto, a veces dime, bueno, claro, pero es que a lo mejor hai menos mujeres. E digo, como non vai haber menos mulleres? Home, eu por 3.000 euros igual hasta aprendo a xogar o tenis e me vou a Lugo a ver si gano, pero por 150 é que non me molesto nin en ir, aínda que xoguen moi ben o tenis. Cuesta máis la queta, que dicen. Claro. Pero ese nivel de desigualdade tan sangrante a sociedade non o percibe, porque non lles atinxe, porque ninguén llo conta, porque non están atentos a eso, están atentos a outro problema. Pasa mucho. Entón, por eso... Digo que Perdona. Lo de que, no, digo que muchas veces la gente ve algo y dice, si es así, es que así está bien. Y ya está, no se preguntan por qué es así. No dicen, si son 150 y 3.000, es que alguien que sabía sobre tenis lo dijo así y eso está bien. Y no se cuestionan nada. Yo creo No, a resposta é moi simple. Dinche, é que hai menos mulleres practicando tenis. Como non va a haber menos? O día que deas un premio de 3.000 euros, empezarán a aparecer moitas mulleres por ali. Claro, como cuando se abre una... Recordo, por exemplo, nun congreso sobre piragüismo, un congreso mundial que se organizou en Catoira e que estaba invitado o presidente do Comité Olímpico Internacional. Bueno, non era un presidente, era un membro do Comité Olímpico Internacional, Juan Torena. Estábase falando o Comité Olímpico, a partir de Londres, tivo unha política de que modalidades deportivas que quixeran entrar
entrar nos Xogos Olímpicos tiñan que ter categoría masculina e femenina. Bueno, eso no piragüismo significaba un problema porque a canoa sempre foi unha modalidade masculina e non había modalidade feminina. Entón, para que a canoa seguira sendo olímpica, tiña que ter modalidade feminina. E entón, nese Congreso Mundial, ese membro do COI especificamente veu a falar cos adestradores de esa situación de que para incluir a canoa tiña que ser feminina e tal. E recordo a un adestrador que levantou o brazo e dixo, bueno, se a mí me parece ben que as mulleres fagan canoa, que poidan clasificarse para os xogos e tal, pero hai que ter en conta a calidade, porque claro, o que non podemos é deixar que vaya calquera que non teña calidade. E eu dicía, a ver, espera, e entón, cando se iniciou a canoa masculina, se lles dixo aos homes que non podedes ir se non tedes calidade, ou foron os que había e despois foron batindo récords a medida que melloraba a súa calidade. Entón, que si non han practicado nunca canoa, no. Claro, as primeiras que se introduzan na canoa, con menos bagaxe, con menos experiencia, con menos formación e vindo seguramente do kayak, pois non terán as marcas que van a ter as deportistas de canoa de dentro de 20 anos. Obviamente. Pero cando algo empeza, ten que empezar. Pero é moi curioso que as mulleres se nos exixa que cando empezamos xa temos que ser boas, porque se non temos dereito a ocupar ese posto. Eu teño unha anécdota boísima en relación persoal. Eu fixen mergullo profesional no IGAFA. Bueno, había que pasar unhas pequenas probas de físicas, pero eran moi sinxeliñas, e despois o curso era, bueno, pues realmente tiña partes duras, ¿no? Tan duras como que algún compañeiro, éramos 12, e algún abandonou antes de rematar o curso, ¿no? Despois de pasar as probas físicas. Eu era, por orde alfabética, o buzo número 2. Entón, cando se facía unha proba, saía o buzo número 1 a facelo, e logo saía o buzo número 2. E era a única muller que había. Ademais, era bastante maior, porque tiña máis de 40 anos, e os meus compañeiros casi todos eran rapaces de 20, bomberos, e bueno, moi atléticos. E entón, cando saía o buzo número 2 e facía unha das tarefas problemáticas, claro, detrás quedaban 10 buzos masculinos que acababan de ver a unha compañeira súa, muller e bastante maior, facelo. E entón había como aquelo de non me podo quedar atrás. Sí, veían su hombría amenazada, ¿no? Sí, algo así. Entón chegou un día que comendo e tal, a verdade é que tiñamos moi bo rollo, bueno, eu levaballes galletitas e café, los sobornaba e creamos así moito compañerismo e pasámoslo moi ben durante 3 meses. Pero houve un día que comendo me dixeron, bueno, no, é que ti moi ben, porque ti moi ben. E eu decíalle, eu moi ben, pero hai un de vos que é o último en cada proba e non pasa nada. Porque entre 12 facendo probas ten que haber un que quede de primeiro e un que quede de último, sempre e en calquera circunstancia. Pero e se fora eu a que quedara de última, que diríades? Pois o argumento xa o estou escoitando. Diríades, que fai unha muller aquí? Estalle quitando o posto a outra persoa. Sin embargo, nunca se lles ocurriu pensar que facía un deles aí quitando o posto o millor a unha muller que o faría millor. Claro, ese razoamento non é lóxico na nosa sociedade. Pero eu estou segura de que se eu fora o número 12 nos resultados das probas sistemáticamente, pois alguén se cuestionaría que eso estaba relacionado co meu xénero, non? E que facía unha muller ali. Claro. Entón, son moitos frentes abertos. As mulleres se nos exixe ser boas naquilo que facemos. Entonces estamos tamén un pouco presionadas moitas veces a ter que demostrar que nos gañamos o dereito de ocupar ese posto, ¿no? Claro, y a lo mejor deporte de ocio, deporte de competición son dos cosas totalmente diferentes. ¿Cómo? Me refiero a que a lo mejor... Es decir, que yo entiendo que lo que quieres decir es que eso sucede a nivel general y que a lo mejor una persona, mujer que practica deporte por ocio porque le gusta, no tiene por qué demostrar su nivel, simplemente practica porque le gusta y que eso practica... va a ocurrir, es decir, va a suscitar pensamientos de qué hace y que si fuese un hombre que hace deporte por ocio y a lo mejor es patosísimo pero le hace y le gusta, realmente es la gente... solo diría, bueno, pues no pasa, pues ya está, ¿no? Yo creo que sí que va un pouco así. Mira, eu recordo, eu intentei promover a inclusión, intentei promover a igualdade na práctica de deporte nos institutos nos que eu estiven, ¿no? Que foron moi poucos, por certo, pero estiven en 3. E entón, unha das estrategias que adoptei foi moi radical, pero a mesma que adoptei eu, adoptou na o goberno vasco, que foi eliminar o fútbol sala do patio do recreo. Sí. Por qué? Pois por un motivo moi económico, que era o fútbol sala xogan 5 contra 5 persoas, mentras o resto do instituto, centos de persoas, pululan arredor. Entón
eu eliminei o fútbol sala e co meu compañeiro Alejandro Fernández montamos no pabellón un sistema de laissez-faire donde tiñamos en riba da mesa un libriño, anotábaste e pedíasnos o material que quixeras e nos decíamos a contraseña, o contrasinal, e entón o alumno tiña que decirnos por favor. Si non nos dicían por favor dame un balón e chegaban e che decían un balón e eu decíalle, que me estás chamando? Non, profe, un balón. E digo, un balón é un obxeto esférico, ás veces de coiro, e se quedaban descolocados. Pero, profe, vai a preguntar por aí. Entón, o anaco volvía xa máis informado e decía, por favor, profe, un balón. Ah, vale, encantada, aquí tes. E entón, montamos redes de banda a banda do pabellón, montamos colchonetas, mini trams, canastras, mesas de ping-pong, de forma que cada persoa que chegara podía pedir o material que quixera e poñerse a facer o que lle dera gana. Bueno, o pabellón convertíose no centro do instituto, donde aparecía todo tipo de xente a facer casi calquera cousa. Un xogaban o básquet, mentras outros xogaban o badminton, outros o tenis de mesa e outros facían mortales. Había así diversidade e outros pedían patíns e, bueno, había moita variedade de actividades e enriqueceuse moito a práctica de actividade física nos recreos en relación co que se facía tradicionalmente, que era que 5 ou 10 persoas xogaban o fútbol, non? Pero a maiores diso, eu dando clase observei, pasoume, por exemplo, moito dando clase de voleibol, eu observaba como tiña alumnas que motrizmente tiñan moita experiencia motriz, eran coordinadas e rapidamente aprendían a facer os toques de dedos, os de antebrazos. Bueno, entón o que ocurría é que estas rapazas que eran moi coordinadas, desenvolvían pois as técnicas propias do voleibol bastante correctamente, cando se montaban xogos de 6 contra 6, de repente inhibíanse e entón non participaban no xogo ou participaban moi pouco. E en cambio, rapaces de xénero masculino que motrizmente eran bastante peores, se lanzaban a por todos os valores. É dicir, eu descubrín que elas se inhibían e eles sobreactuaban. Claro. Coa mesma competencia ou con menos. E entón tiven que buscar a fórmula para solucionar eso e a fórmula foi convertir o voleibol en volei praia e obrigar a participar en parellas mixtas. Eso foi moi útil porque significaba que cando un recibía, outro tiña que colocar e cando un colocaba, outro tiña que rematar e entón a participación tiña que ser absolutamente igualitaria. Cando xa conseguía que eles e elas participaran no xogo dunha forma máis ou menos equilibrada, xuntaba as parellas de dúas en dúas e facía competicións de 4, pero elas xa non se inhibían, xa estaban adaptadas a participar no xogo tanto ou máis que eles, non? E iso permitíame salvar eso que moitas veces se facía de, bueno, para que as rapazas participen, organizamos un partido de fútbol sala, pero o equipo ten que ser mixto. Non funciona. Por qué? Porque realmente elas non se sinten cómodas e eles non as valoran como xogadoras. Entonces, houbo que adoptar esa estrategia que agora estou adoptando con outro deporte alternativo que se chama pinfubote e que me está dando exactamente o mesmo resultado. É dicir, fago por parellas mixtas e obviamente teñen que xogar os dous porque teñen que dar 3 toques entre dúas persoas, o cal obriga a participar sí ou sí, tanto a uns como a outros. Cando xa a participación é equilibrada, pódense facer tarefas de grupo. O que non funciona é tratar de incluir o deporte femenino no masculino pola vía de, bueno, pois tiene que ser un equipo mixto e 10 persoas nas que 4 sexan mulleres e 6 homes ou viceversa, non? Se non hai unha experiencia previa e unha práctica que lles permita integrarse no xogo previamente. E logo tamén descubrín outra cousa moi curiosa, que cando organizamos tamén, me pediron os rapaces algunha liguilla de fútbol sala e tal, e eu dixenlles, perfecto, facemos unha liga de fútbol sala, pero de categoría masculina e de femenina, é dicir, adoptei a mesma política que o Comité Olímpico Internacional. Si queredes que haxa fútbol sala masculino, ten que haber fútbol sala femenino. E entón viñeron unhas rapazas, que por certo moitas xogaban ao fútbol, outras non, a dicirme que elas xogaban e que xogaban partidos, pero si o podían facer a porta pechada, que non as viran. E entón eu dixen, hombre, xa avanzamos, estamos como en Irán, deporte segregado, los hombres ven a los hombres e las mujeres a las mujeres. Por que foi isto? Pois porque elas detectaban que os seus compañeiros, cando as observaban, non estaban observando nin a pericia técnica, nin as estrategias, nin as tácticas do xogo, senón que as estaban xulgando en relación con outros atributos que nada tiñan que ver coa actividade deportiva e se sentían incómodas. Claro.
esa mirada que elas percibían nos seus compañeiros é unha mirada similar a dos directivos do deporte cando plantexan cousas como que en voleibol os homes xoguen con pantalón corto e camiseta e as mulleres en bañador, que en balonmán praia eles xoguen con camiseta e pantalón corto e as xogadoras do Campeonato de España hai un par de anos reciban unha circular dicindo que aquelas que se neguen a xogar en bañador serán os equipos excluídos do Campeonato de España. Daqueles directivos que plantexan que as xogadoras, non eles, pero elas dos equipos de baloncesto xoguen en mallas axustadas porque é máis cómodo para o xogo. E eu pensaba, pode que seja máis cómodo, pero solo é máis cómodo para as mulleres. E incluso no meu deporte hai iniciativas que tratan de convertir o dobok, que é unha vestimenta tradicional coreana, xa sabedes, especie de kimono blanco, que agora pode ser de máis cores, pero que é unha vestimenta holgada, cómoda, pois en aras dunha maior comodidade preténdese que a equipación feminina sexan mallas axustadas. E isto está pasando hoxe, nos últimos 5 ou 10 anos, en varios deportes e en instancias internacionais. E xustifícase en moitas ocasións en aras da vistosidade do xogo. De la vistosidade. O xogo non é máis vistoso nin menos vistoso, pero esas persoas non están pensando na vistosidade do xogo, están pensando en que a revelación dos corpos das xogadoras pode servir de acicate para que haxa máis espectadores mirando ese espectáculo. Non polo xogo deportivo, senón... Me dejas de piedra, Pois isto é real, Isto non é falso, non é inventado, non é un fake. Isto é real como a vida misma. Ostras. Eu tamén intento poñelo sempre nas diapositivas das miñas presentacións. Es que... en fin. É curioso, verdade? Curioso non é a palabra que me viene a la cabeza, pero Estamos no século XXI, Entonces, moitas veces creemos que avanzamos moito, pero houve unha época que eu decía, coincidindo con unha representante do Consello Superior do Deporte que viña a facer unha charla antes que a min, eu facía outra despois, e esta muller indicou que nos postos directivos das entidades en España, supoño que se refería a federacións españolas ou a federacións autonómicas, as mulleres ocupaban un 2,8% dos postos directivos. E eu, a continuación, tiven unha charla e dixen, por certo, eu son el 2,8%, yo soy todas, porque naquel momento ocupaba moitísimos cargos directivos na Federación Galega, na Federación Española, en Mudega, na Asociación de Federacións Deportivas Galegas, en Agaxede, bueno, estaba en directivas de 1.000 millóns de cousas. Pero por que estaba en tantas directivas? Porque non había mulleres e a carencia de mulleres nos postos directivos do deporte é o que permite que a perspectiva, a observación se faga sempre desde o punto de vista masculino e que cando se di que para hacer máis vistoso o juego del baloncesto las mujeres vayan en mallas, pois claro, non haxa ninguén que explique o significado do que realmente están dicindo. Como non hai mujeres, non hai perspectiva femenina e a eles non se dan conta. O sea, non se dan conta tanto. Recordo unha fer que contei tamén en moitas, que era en Ordes, en un campo de fútbol, donde xogaba a categoría Benxamín e donde un pai se alarmou e denunciou que había unha barreira de faltas, de lanzamento de faltas, estas barreiras que se colocan diante da portería para que os rapaces aprendan a facer un tiro con efecto, que eran unhas mulleres despidas con pantalóns e camisetas de fútbol pintadas sobre a pel, pero que se evidenciaba que estaban despidas e en poses provocativas. Entón os rapaces chutaban as faltas contra esa barreira e aquel pai, aquelo pareceulle pouco procedente. E o que máis me chamou a atención foi na prensa as declaracións do presidente do clube de fútbol, que decía, nunca pensamos que esa barreira fora sexista. Entonces, o máis chamativo non era que tiveran unha barreira sexista, e que non o consideraban sexista poñer a unhas mulleres en poses provocativas e despidas para que os rapaces chutaran os balóns contra eso. Non consideraban que fora sexista, ¿no? Entonces, realmente, gran parte do problema do deporte feminino está cando non conseguimos ver o problema, porque non temos a perspectiva ou a información ou a formación suficiente para detectar que está habendo un problema, ¿no? Claro, es que en su cabeza está todo bien y como está todo bien no hay que cambiarlo, ¿no? Sí. Por eso, Sí. claro, es que eso pasa,
Claro, pasa aquí, también pasa en cualquier campo de la vida. Por eso decíamos que la educación al final es lo que tiene que cambiar. Se tiene que hacer hincapié abajo para que cuando suba todas esas cosas dejen de ocurrir, porque es que no tiene ningún sentido, no tiene ningún sentido nada. A educación ten que cambiar, pero a veces tampouco na educación lo estamos haciendo todo moi bien. Por exemplo, hai unha iniciativa moi interesante da Universidade de Vigo que se fixo hai tempo. Bueno, nós fixéramos este estudio da prensa, da presencia do deporte feminino na prensa. E a rebufo deste estudio de campo, moi humilde, fixéronse algunhas teses doctorais incluso sobre a presencia do deporte feminino nos estudios científicos, si cando se presentaba un modelo competitivo dun deporte se analizaba a categoría femenina ou non, na maior parte dos casos non, e houve unha iniciativa da Universidade de Vigo que deu lugar a unha tese que era o análise dos libros de texto de educación física, e analizábanse as imaxes dos libros de texto. Bueno, as conclusións da tese eran terroríficas, porque eran que as mulleres nos libros de texto de educación física aparecían menos veces que os homes, ademais aparecían elas practicando deporte nos interiores e eles no exterior, é dicir, na aventura, elas practicando actividades cotidianas, é dicir, estando tiradas no sofá, sentadas, planchando, lavando, barrendo, mentras eles practicaban actividades competitivas, elas practicando deportes, digamos, suaves, é dicir, yoga, ballet, mentras eles aparecían en actividades de potencia, eles nos pódiums, mentras elas... Era terrorífico, o sea, as conclusións da tese eran terroríficas, porque eran os materiais cos que nós estamos formando os deportistas ou os alumnos. Claro, claro. E crearon unha actividade a partir desa tese que se chama Ollos de Aula, na que os propios rapaces analizan imaxes de texto e as modifican, e se colocan nunha situación ou noutra, se sacan fotos en un tipo de plano ou noutro, o profesor cunha guía didáctica vai nos guiando para que sexan capaces de interpretar esas imaxes e de darse conta da diferencia que hai entre unhas e outras e de como se atribúe a un xénero uns roles e unhas actitudes e outros incluso nos seus propios libros de texto, ¿no? Entón é moi educadora, porque eso, o gran problema está na educación. Mentras non sexamos capaces de cambiar a mentalidade durante o proceso educativo, despois será moito máis complicado facelo, ¿no? Sí, la verdad es que sí. Todo lo que tenga que ver con la educación es complicado y tiene que ser muy preciso, además, para que no haya problemas como este de que como es educativo, es la verdad, cuando muchas veces es lo contrario. Sí. Bueno, es que sí. Bueno, Mercé, nos quedan nada, 2 o 3 minutos para ir cerrando. No sé si quieres dar algún consejo así como broche, como guinda del pastel, broche final para las personas que nos estén escuchando. Yo creo que cualquier persona, sobre todo si es docente, ha podido sacar algunas muy buenas ideas de tu metodología, e incluso aunque no sean ideas, yo creo que inspiración, y a lo mejor entender y que se planteen cosas que no se habían planteado antes. Pero bueno... A ver, eu trato de explicarles aos meus alumnos cando falo de xénero, que o fago sempre introduzo ese tema, igual que introduzo outros como nutrición ou como primeiros auxilios, son temas transversais que lles van a afectar durante toda a súa vida, non no seu devir académico, e sempre lles pregunto que é para eles o machismo, non? E entón moitas veces fan referencia a violencia, a menosprecio, a actitudes negativas, e eu digolles, non, o machismo non é eso. O machismo é levar postas unhas gafas que nos fan ver o mundo e as persoas divididas en 2 grupos polo xénero. Entonces, primeiro poñemos as gafas e vemos o mundo dividido en 2 partes. E despois atribuímos a cada parte unha forma de pensar, unha forma de actuar, uns roles, unhas obrigas, e entón non lle permitimos a esa xente sair dese espazo, porque temos o espazo dividido e esa xente ten que quedar nese espazo, aínda que lle gustaría estar no outro. Entón, o machismo non é só unha cuestión de violencia ou de menosprecio, é unha cuestión de asignar creencias, formas de pensar, actitudes, conductas, deportes, profesións ou o que sexa en función do xénero. E moitas veces digolle, collo 2 alumnos moi distintos e digo, a ver, fulanito e menganito, porque vos sodes iguales, non? Ah, profe, como van a ser iguales? Que este é moi alto e moreno e o outro é pequeñito e rubio. E digo, claro, pero como sodes homes, sodes iguales, non? Non? Pois entón, non será máis parecido menganito, que mide 1,50, é rubio e tiene ojos azules, a Citranita, que tamén mide 1,52 e
es castaño claro e tiene ojos verdes, non se parecerán máis entre eles do que se parecen a outro home ou a outra muller radicalmente distinto, aínda que sexan homes e mulleres. É dicir, o único que teñen en común é que son homes ou mulleres, pero o resto, a forma de pensar, as actitudes, a forma de vestir, os intereses, son moi diferentes, non se poden asignar polo xénero. Entonces, eu intentaría que a xente, cando analiza unha situación, se quite as gafas de ver o mundo dividido entre homes e mulleres e se poña no lugar do outro, non? Que faría eu se a mí me sucedera isto? Moitas veces sucédeme coas explicacións da violencia de xénero, de las violaciones, por exemplo, non? La manada. Recordo moitas discusións alrededor do tema de la manada. E moita xente que me cuestionaba, bueno, pero claro, es que a lo mejor la chica es que iba... E entonces ella sabía, e eu decíalle, ti tes un fillo, pensa que o teu fillo sae pola noite e se toma unas cuantas copas de más e va borracho como un pulpo, bueno, e iso xustifica en algún momento que un grupo de xente o rodee e hagan de él lo que quieran sin su consentimiento. E claro, cando en vez de falar dunha muller lles falas dun home, aí ya lo ven moi claro, lo ven clarísimo, para ellos non é lo mismo. Entón, a solución é poñerse no lugar do outro, tratar de percibir se esa cousa que está experimentando outro nos a toleraríamos ou a aplaudiríamos no caso de que non sucedera no noso xénero, non? Entón, no caso das desigualdades do deporte, realmente, se lle ocurrira aos homes, eu recordo, por exemplo, unha anécdota, sigo falando, pero acabo rápido, que sucedeu coa Arousana. A Arousana era un equipo, creo recordar, de primeira categoría de fútbol feminino e que tiña un litixio, ou fixeron público os xogadores de fútbol de Vilagarcía, unha protesta, non porque elas ocuparan o campo de fútbol, sino porque elas, que eran de primeira categoría, compartían o campo de fútbol con eles que eran de tercera regional, por decir algo, que non se me ofenda a nadie de Vilagarcía. E eles o que pretendían era o uso exclusivo do campo. É dicir, non é que elas, que tiñan unha categoría superior, ocuparan o campo e non o deixaran, non, é que o compartían, pero eles pretendían que o uso fora exclusivo da categoría masculina, aínda que estivera 4 categorías máis abaixo. Entón, se lle damos a volta á situación, a esa xente pareceríalle unha aberración, que un equipo feminino de terceira regional lles pedira o equipo de primeira masculina que desaloxaran o campo porque iban a xogar elas e non querían que ninguén entrenara ali. Entón, moitas veces é simplemente darlle a volta a tortilla, colocarse no lugar do outro. Pues ese é o meu consello. Para analizar as situacións, colocarse no lugar do outro. Pues es un muy buen consejo, claro. Bueno, pues Mercè, me has dejado muy reflexivo con este tema. Es un tema que, bueno, al fin y al cabo, yo siempre intento dedicarle tiempo a esto de analizar bien qué hago, qué digo, cómo lo digo, para intentar ser un poco equitativo, ¿no? A la hora de atribuir pensamientos. Así que, bueno, espero que a la gente le haya gustado la entrevista, que haya servido de aprender, para que aprendan algo, un poco de inspiración. Así que, bueno, pues gracias doblemente. Es la segunda entrevista que hacemos. Y, bueno, pues igual aún hemos aprendido de Mercè más cosas que en la primera, que ya era difícil. Bueno, pues muchas gracias, Mercè. Moitísimas gracias a ti. Un placer e xa digo, doble placer. Doble placer. Y bueno, estupendo, sigue adiante e sigue facendo cousas así porque necesitamos palancas como vos, xente nova que veña con enerxía, que traia outras perspectivas e que tamén nos axude e nos faga a nos reflexionar e cambiar a veces de punto de vista, ¿no? Aprender cousas novas. Claro. Siempre está bien que alguén joven, bueno... Como... Sí, os xóvenes, os que vides atrás, os que tedes que coller o relevo. Claro que sí. Y aparte yo creo que venimos... como un poco quemados, que venimos ya con queremos igualdad y punto, ¿no? E punto. Muchas veces sí. Es un É poco... que a igualdade, a ver, eu dou moitos argumentos porque teño que loitar con esta política de factos, pero realmente a igualdade non se tería que argumentar. Ya, por eso venimos un poco quemados, ¿no? Que es como, ¿qué andáis? Bueno, no, es un chiste. Y bueno, pues esta es la última entrevista de este proyecto, por ahora. Quizás se retome en un futuro ya de manera más presencial y si no, pues a ver si se puede volver a hacer online. Así que nada, pues gracias por haber estado ahí al otro lado durante todas estas entrevistas. Espero que os hayan gustado, espero que hayáis aprendido algo o que os hayan servido de inspiración algo. Y bueno, pues me despido cordialmente de toda la gente, de todas las personas que nos ven y bueno, y de Mercedes hoy. Así que nada, bueno, pues un abrazo a todas y a todos y espero que disfrutéis de la vida. Bueno. Espero que nos vexamos cuando pase todo isto, que debe de ser a frase máis repetida do ano. Sí,
si del año pasado, a ver si para 2025 quedamos. No, hay que ser optimistas, vamos a intentar hacer algo. Para verano ya hay que sacar proyectos. Claro. Así que bueno, vale. Ánimo, ánimo.